A reacción ao anuncio da Xunta de asumir o 60% da suba do canon de Sogama non se fixeron agardar. Dende o BNG demandan o mesmo trato para todos os concellos, polo que reclaman tamén que se subvencionen parte das taxas para os municipios que optan por outro modelo. É o caso da Serra do Barbanza, na que se integran 9 concellos que xestionan os seus residuos na planta de compostaxe de Serbia en Lousame. Reclamar que haxa un trato igualitario para todos os municipios e que se a Xunta acomete ou subvenciona esta parte da suba das taxas nos municipios que teñen este modelo, ademais un modelo ineficaz que o que fai é queimar residuos, pois tamén ten que ter a mesma consideración co resto de municipios, nomeadamente cos municipios, os 9 municipios que estamos dentro do modelo da mancomunidade Serra do Barbanza, que levamos o noso lixo á planta de Serbia en Lousame. Na Xunta Xeral celebrada pasada tarde en Brión, o representante do BNG instou a entidade a demandar da Xunta un trato igualitario e non discriminatorio para os concellos que apostan por este modelo alternativo, máis sostible dende o punto de vista económico e medioambiental. Dicirlle que non queremos sufrir ningún agravio comparativo, que a cidadanía, tanto de Noia como do resto dos concellos que están dentro desta mancomunidade, teñen os mesmos dereitos que a cidadanía dos municipios que levan o lixo a Sogama e que, polo tanto, na mesma medida na que se bonifiquen as taxas polo canon de Sogama, se teñen que bonificar os cartos que paga toda a nosa veciñanza por levar o noso lixo á planta de Serbia.